vivíamos de labranza, a escola era unha escola no pueblo, unha escola unitaria que fora incluso de nenos e de nenas, eu xa non fun a esa, sino que me tocou a de nenos na máis, bueno, a de nenos e a nenas xa mezclaos, pero recordo que houbera escola, pois, no Villodriz, no meu pobo, para nenos e para nenas. Despois, bueno, para a miña infancia, pois, basou un pouco traballando, ajudando na casa, pois, os labores de labranza, pois, ir cas vacas, sacar as patacas e todo o que as tareas do campo, non? Despois baixamos, pois, un cuarto de SB, baixamos para o centro de Pontenova, que se había feito nos anos, bueno, 76 ou por aí. E, bueno, xa cambiaba un pouco a vida, tínhamos que vir en transporte, obviamente, pois, salíamos andando desde as nosas casas hasta a parada do autobús e baixábamos, pois, no autobús pa aquí, para o centro de Pontenova, non?